Despois tuvimos unha rotación desde que se fundou a Asociación de Poetas Artesanos, que presidía a tamén fallecida Covaloma Franco, e desde aquecho coincidimos en moitas reuniones e eventos literarios e sempre recibí esa moito cariño e admiración, dado que era mutuo entre as dúas. Xuniunos unha gran amistad sogallada polo oficio de poetas. Sentí mucho a súa muerte e causoume mucho disgusto estar tan xonxe das Asturias, mas porque estos oficios dende tan xonxe recíbense con moita impotencia e atristura. Dende hai moitos años, Nené amosou ao mundo a través da súa poesía lo que cebaba no seu corazón, da súa chingua propia, da chingua da infancia, da casa, dos momentos íntimos. E tamén Nené, con ese don que tenía para xogar coas palabras, reuniu moitos versos en castellano, recolliu, ao meu entender, quasi que na mesma tiña que da súa obra en asturiano. La sencillez con la que nos chega a súa poesía está presente en toda a súa obra. Nené expresou con frescor e transparencia en la vida cotidiana, e se pode aplicar